Bos días. Claro que sí. Bos días. Voute facer unha entrevista sobre o Entroido de Xinzo. Vale, veña, vamos alá. Como te chamas? Alejandro Quintas, Onde vives? en Pontevalla, en Ourense. Sabe algo sobre o Entroido de Xinzo? Sí, un poquinho, sobre todo danos mozos, cando íbamos ao Entroido. Cando se celebra o Entroido? Pois este ano creo que cadra empeza o 24 de xaneiro do 2020. E son 4 fins de semana antes da data do Entroido. É un dos entroidos máis lonxevos de Galicia e o máis largo de España. Por que se creou o Entroido? Non está documentado, pero isto empezou como ritos agrícolas e gañadeiros da época dos prerromana. Eran temas de purificación. A xente o que facía era mudar o que esa época o que eles eran. Os homes disfrazábanse de mulleres, as mulleres de homes, os ricos de pobres, os pobres de ricos. Entón era unha forma de poder vivir o que non tiñas, non? Cando se comezou a celebrar o Entroido? Pois o Entroido é milenario. Empezouse a celebrar, non hai data do Entroido como tal, escrita da época de Xinzo, pero é de fai moitísimos anos. Se celebrando moitísimos anos. Que é o máis popular que se fai no Entroido? Pois o máis popular é divertirse, beber, correr e, sobre todo, as pantallas, que son o alma mater do Entroido de Xinzo, que son os que organizan o Entroido, velan porque todos vayan disfrazados, porque iso é importantísimo. Se non vas disfrazado, eles collente en volandas, entre 7 ou 8 pantallas, collente en volandas, levanta un bar e tens que pagar unha ronda de viño de Ribeiro. Iso é obligatorio, por iso é imprescindible ir ao Entroido, inda que sexa cunhas gafas, cun sombreiro, porque como vayas vestido de calle, eres o propio para que veñan as pantallas, te coñan en volandas entre o medio de toda a xente, que a vergonza que supón todo eso, e ir a un bar e tens que pagar por obligación unha ronda de viño. Algúnha vez foste ao Entroido de Xinzo? Si, moitos anos, sendo novo. Agora xa me é complicado. Que se celebra os domingos anteriores ao Entroido? A ver, o Entroido empeza co sábado do petardazo, que é o primeiro sábado un mes antes da data do Entroido. Despois ven o domingo farleiro, despois xa ven o sábado onde hai un desfile e colgan o meco, despois hai o domingo leiro, despois ven o sábado de mulleres e despois o domingo corredoiro, que é xa o propio do domingo de carnaval. Como se chama o disfraz típico do Entroido? Son as pantallas, que son uns persoaxes que van vestidos de blanco, con pantalón blanco e camisa blanca, e levan unha capa roxa con cintas de colores e campanillas e unha máscara feita con papel e cola e pintada, e despois levan unhas vexigas das vacas secas, cheas de aire, que as van facendo a sonar e fai un ruido típico como un bum bum, e van anunciando que son as pantallas os que mandan no Entroido. Cal é a comida típica do Entroido? Pois a época xa de cachucha, de cocido, de empanada, de chourizo, xa todo eso. Que día se fai o desfile de Xinzo? O desfile de Xinzo é o martes de carnaval, o propio día do desfile. O martes e o mércores é o día do enterro da sardiña. Moi ben.